Imos aprender a manexar a ferramenta Pixel. Pixel sírvenos para facer debuxos animados usando píxeles, que son estes pequenos cuadradiños que temos aquí no panel. Para iso, no lado esquerdo, temos un panel de ferramentas, lápiz, goma, cores, para poder facer os nosos debuxos na parte central que logo imos animar. Comezamos dibuixando o que queiramos. Na parte de abaixo podedes escoller a cor que queirades para o vosso debuxo e co lápiz simplemente vamos marcando os píxeles que queremos usar para o noso debuxo. Só temos que cubrilos. Unha vez que os cubrimos, xa temos o noso debuxo feito. Se queremos engadir elementos noutra cor, simplemente vimos aquí o cuadrado de cor e collemos os elementos que nos apetece. Unha vez que eu teño o meu debuxo, empezaría a parte de animación. Unha animación basada en píxeles consiste en volver facer o debuxo moitísimas veces en cada un dos debuxos introducir pequenas modificacións que ao reproducilas todas xuntas dan sensación de movimento. Para non ter que volver facer o debuxo unha e outra vez, a ferramenta danos a posibilidade aquí, nestas dúas folliñas que hai ao lado do debuxo, de duplicar. Unha vez que duplicamos, volvemos ter o noso debuxo igual. E sobre esta copia empezaríamos a facer modificacións. Por exemplo, eu podo poñer un píxel máis na miña sorrisa. Volvería a duplicar e do outro lado. Duplicaría, faría unha nova, volvería a duplicar e faría outra nova. Podería seguir engadindo novos elementos. Simplemente duplico. Duplico e unha vez que teño duplicado, podo seguir facendo modificacións que poden ser dibuixando ou borrando. Podo usar outros elementos, por exemplo, neste caso estou usando a goma, para borrar e cambiar a orientación que ten o pelo do meu debuxo. Tamén podería ir engadindo novas partes, por exemplo, novos debuxos para completar o corpo e que o corpo fora aparecendo pouco a pouco. Este sería o proceso. Eu iría engadindo unha diapositiva e cada vez que engado unha nova diapositiva, pois poño un novo elemento no meu dibuixo. Se vedes, aquí no lateral, se abrides esta ventaniña, podedes ir vendo a animación do vosso dibuixo. Cantas máis copias da diapositiva fagades, máis movemento lle podedes dar ao dibuixo que fixestedes. E así funciona Pixel.